El agua como recurso deportivo y turístico ha servido de excusa para la puesta en marcha de un programa transfronterizo en el que Castrelo do Miño, Ribadavia y Ourense buscan un claro objetivo. A pretensión deste proxecto que hoxe presentamos, a auga como recurso deportivo turístico, é a de convertir o Miño nun vínculo de unión entre estes tres concellos, Castrelo de Miño, Ribadavia e máis Ourense, e recuperar a vida e o dinamismo que esta parte do Miño tiña aínda non hai moitos anos, con barcas operando dunha beira a outra do río. Desta volta desenvolvendo un turismo de calidade compatible co medio ambiente. O que tratamos con este programa é de recuperarmos o que xa foi, non? Un sentido de país na súa integridade, onde fagamos entre todos proxectos comúns prescindindo das rallas administrativas que no seu momento nos impuseron, que nun mundo ademais globalizado e no marco da Unión Europea non ten ningún sentido. Este programa permitirá la recuperación de espacios naturales y patrimonio y la puesta en valor de sus recursos. Se crearán tres bases náuticas a lo largo del río Miño a su paso por los concellos participantes en esta iniciativa. Se realizará un estudio de viabilidad para la puesta en funcionamiento de un servicio de catamarán que discurriría por el tramo más caudaloso del río entre Ourense, Castrelo y Ribadavia. Y para que estas instalaciones dejen de ser unas desconocidas para los ourensanos, los dos concellos organizarán actividades en conjunto.